Ola, que tal? Benvidos un día máis a este espazo de debate, a este faladoiro, no que hoxe me acompañan pola miña esquerda dous catedráticos da Universidade de Santiago, Luís Caramés, que tal, Luís? Hola, moi ben. E tamén José Manuel García Iglesias, que tal, José Manuel? Hola, estupendo. E damos a benvida a José Manuel García Iglesias, que se incorpora hoxe a estas tertulias. Xa estamos casi no final de curso desta temporada, pero bueno, así pode servir tamén para inicio da próxima, non? Estupendo. Ben, pois tamén é pola miña dereita Maite Cancelo, que tal, Maite? Hola, que tal? Tamén profesora de Económicas da USC. E Xan María Castro, que tal, Xan María? Hola, que tal? Ben, Xan María, sindicalista. Ben, pois hoxe en Santiago, estes dous días, non se fala de outra cousa, da desocupación decretada polo xuiz dun edificio noble na Rúa da Algalia de Arriba, no casco histórico da cidade, que xerou, pois, bueno, está xerando moita polémica, moitas declaracións, e tamén houve incidentes bastante importantes para Santiago, que é unha cidade tranquila. E antes de nada, antes de empezar a comentar, queríamos escoitar as declaracións que esta mesma mañá, pois, ao respecto, fixeron o alcalde da cidade e o xefe da oposición, o alcalde da cidade Martiño Noriega e Agustín Hernández. Non estou disposto que se criminalicen os movimentos sociais, que o respeto e a defensa da propiedade privada non pode amparar determinado tipo de actuacións. O que se fixo onte, despois do desaloxo dun centro que non estaba ocupado porque se utilizaba para actividades culturais, foi unha aberración urbanística. Concelleiros, e parece ser que o alcalde, que apoian a ocupación ilegal de propiedades privadas. Supoño que ningún membro do goberno deixará que ocupen alguna das súas vivendas para que os ocupantes fagan o que consideren, que é un sinsentido que un goberno, a autoridade municipal, estea de acordo coa actividade ilegal no propio concello. Resulta que o mundo está ao revés. Bueno, pois estas eran, como lles decía, as declaracións que fixeron esta mañá. É unha parte do, digamos, do conflicto. O alcalde, pois, apoiaba e apoia estes, parece que apoia estes movimentos que chama culturais, e o xefe da oposición, Agustín Hernández, pois era radicalmente contrario a que se ocupe unha propiedade privada deste xeito. Maite, ti que ademais de profesora estás tamén no Concello, coñeces máis de cerca este asunto. Cal é a túa opinión de todo o que aconteceu? Penso que se resume moi ben. En Santiago hai 45 centros socioculturais onde as distintas asociacións e veciños da cidade poden facer cousas, non? Facer actividades culturais. Por lo tanto, temos unha gran oferta de locais para poder que as asociacións podan traballar. Por outra banda, en este caso, é unha ocupación dunha propiedade claramente privada. Claro, isto conleva os seus riscos. Que vamos a dizer a que calquera asociación, calquer veciño, vaya a calquer edificio vacío o ocupe para facer teatro? Non ten xeito, as cousas hai que regularlas. E por riba de todo, esta asociación tiña un bar montado, futbolín, vendían camisetas e tamén parece ser que facían tatuaxes. Por lo tanto, actividades comerciais e de hostelería claramente ilegais dentro do local ocupado. Que tamén farían actividades culturais, non sei de que tipo, pois pode ser, pero xa digo, unha propiedade non municipal, sino privada, e que además facían outro tipo de actividades que eran claramente ilegais. En calquera caso, aquí unha reclamación diante do xulgado e o xulgado decretou o desaloxo desas persoas. Quero dicir, o que non podo, eu penso que unha autoridade como a autoridade municipal non debería cuestionar de forma tan aberta unha decisión que sae directamente do xulgado. Sí, as primeiras críticas do alcalde ou de Compostela Aberta eran en principio, contra o xuiz e contra a policía pola actuación, non? Luís, tú como ves, que creo que estabas por ali, ademais, cerca nese momento. Sí, casi participo das carreiras que se producían ali. Como coñece ben a cidade, poden derivarme por algunha... porque realmente aquilo parecía que non era moi
amigable, non? Eu estou de acordo co alcalde que é unha aberración urbanística tapiar como loques esas ventanas, non? Esas xaneras que é unha verdadeira blasfemia urbanística. Mais alá deso, tamén escoitei que era unha actividade legal, que esta casa, que é unha casa blasonada, onde me parece que tiña a súa actividade de cantigas e agrimos, ou unha sociedade destas, non? Claro, vamos a ver, a min desde que lín esta operación policial, operación ordenada pola autoridade gubernativa, sempre supuxen que tiña que ter unha cobertura dun xuiz, unha xuiza, non? E iso parece ser que foi así. Por lo tanto, eu comprendo que haxa diversidade de opinións, e que o alcalde ou o concello tiña unha opinión diferente, pero eu creo que non hai ningunha acción da gubernativa, acción da orde público que non este con cobertura xudicial, por lo tanto, se é así, pois non me queda moito que dicer. Xa María, como ves ti? Vamos a ver, aquí hai que recordar varias cousas. Bueno, unha delas falaba agora Luís Caramés, que era que no 2011 cesou cantigas e agarimos no local. Entón, o local queda pechado. E a ocupación se produce no ano 2014, iso hai que recordarlo. O digo porque en esta cuestión, que desde logo é totalmente criticable que se chegue a esta situación, a mí me parece que pode haber uns que sexan máis responsables que outros, pero eu penso que hai unha responsabilidade colectiva, non? Desde o 2014 hai aí unha ocupación. É verdade que a nivel judicial, cando hai outro judicial, é cando se pode intervir. Pero, mentras que non se fai nada polos poderes públicos para solucionar a cuestión, eu creo que esa é unha cousa que se está esquecendo a hora de valorar a situación. Outra cousa que penso que se está esquecendo, e a min non me gustaron nada as declaracións de Martiño Noriega, penso que unhas segundas declaracións corrixiu algo as primeiras e foron algo máis equilibradas. Pero hai que pensar que isto xa ven de atrás, non? E de alguna forma estas cuestións non se deben deixar deteriorar hasta que logo chegue un choque de trenes, aproveitando, ao mellor, pois un determinado colectivo, que creo que foi o que creou unha situación violenta, independentemente de que, non sei, hai unha denuncia tamén da actuación das forzas de orden público, non me atrevo a decir nin que sí, nin que non, aquí se chegou a unha situación, hai feridos por parte das forzas de orden público, igual que vai pola outra parte, pero unha situación que se tería que ter evitado. Igual é difícil, porque claro, se dice, mentras non haxe un auto judicial non se pode proceder, pero, e mentras que, algo hai que facer, aínda que sea, tratar de axilizar que a nivel judicial pois que haxa o auto, non? Porque de outra forma pois parece ser que eu digo que un pouco como lego tamén a nivel xurídico que non se pode proceder a desaloxar o local, non? Pero esa é a situación que hai, non? E logo outra cuestión, a mí me parece que o Concello tiña que ter coñecemento, o digo porque o propio alcalde di que non houbo comunicación ao Concello de que se iba a proceder a desaloxar. E eu penso que sí se tería que haber comunicado. E outra cousa é outras manifestacións que hai que, desde o meu punto de vista, son criticables por parte do alcalde, pero eu creo que hai que ter un pouco en conta todo, non? Sí, José Manuel, tú como, bueno, además como experto en arte, non sei, en patrimonio que coñeces moi ben a cidade, falaba antes Luís, bueno, e comentaron que todo o que sexa, pero falaba un pouco de que tapiar eso, pois, supoño que será algo temporal, non? Esperemos. Bueno, é que estamos nunha das rúas importantes da cidade antiga, temos por outra parte un auténtico pazo compostelano, que é unha obra barroca vencellada a un dos grandes arquitectos daquel tempo, Fray Gabriel de Casas. Non estamos ante un lugar calquera, non? Con unha historia tanto na vida universitaria compostelana, ali hubo unha pensión durante moito tempo, estudiaron moitos estudiantes de medicina, recordo eu. Por outra banda, estaba Cantigas e Agarimos na parte baixa, non? Eu daríalle a razón ao señor alcalde na primeira parte. Hai que apoiar que as actividades culturais que se desenrolen, pero onde?
en que sitio, non? Hai que buscar lugares que sexan os axeitados, non? Neste caso, pois evidentemente estamos ante unha propiedade privada e hai unha sentencia. Eu penso que a verdade a Compostela Aberta e o alcalde lle ven moi ben que non se enterase de que aquilo se iba a baleirar, porque de alguna forma quedan fora do que a decisión que se tomou a este respecto. Eles non teñen nada que ver, en principio, con esa decisión. Por outra banda, eu tamén estou de acordo en que a seguinte parte desta cuestión, o expediente sancionador, con respecto ao tema do tapiado con bloques, é moi afortunado. Evidentemente, eso non se pode permitir. Non se pode permitir que unha obra que ten protección a todos os efectos sexa dunha maneira tan torpe, tan tosca, pois tapada, cerrada, pechada. Parece que aquilo é algo apestado cando se lle Tampouco se tapian en 5 minutos. Tampouco, non? E entonces eso realmente chama a atención como se fixo eso, e esperemos que polo ben da cidade que non pase o mesmo que pasou agora, que un tempo longo dunha situación irregular e que teñamos unha situación como esta, con bloques no centro da cidade, digamos que mancillando un edificio histórico, non? A mí o que me parece moi raro é que por a parte da autoridade gobernativa non se comunicara a alcaldía. É dicir, que eu creo que é un procedimento non só, digamos, de cortesía, senón tamén práctico, porque se vai a operar na zona que está baixo a competencia do Concello e que deben de saber, tamén probablemente teñen que poñer a disposición tamén ao mellor as forzas da Policía Municipal para ordenar o tránsito, etc. Non? Por lo tanto, a mí me parece que se eso se produciu así, pois alguén non fixo o que tiña que facer. Pareceme raro, non foi desmentido. Non foi desmentido, non? Claro, parece raro. Aí o alcalde falaba de cortesía, tampouco... Claro. No, pero eu creo que nestas cousas se fan, O mellor protocolo... se fan. Claro, imagino que habrá un protocolo, non teño ni idea. Logo pode haber cortesía ou non. Con respecto á manifestación, a mí, vamos a ver, se está a falar de exagerado, el dispositivo exagerado o freo, que se puso a manifestación. Cando estamos falando de persoas que iban con pasamontañas, que levaban bengalas, que levaban tornillos, que estiveron tirando botellas contra as forzas e contra o que pasara por ali. Quer dizer, era xente que iba preparada para montar bronca. Non estamos falando de un grupo de persoas. Eu, se vou unha manifestación, non vou con un pasamontañas, nin levo botellas, nin levo nada que poda ser un susceptible de ser utilizado como un arma. A policía foi sorprendida por eso? Ou A policía sempre, cando hai un tipo de manifestación, por encima, sin avisar, autoconvocada, sempre va preparada. O sea, estaba preparada. Hombre, levaban os traxes Eu non sei, en algún antidisturbios. sitio leín que os colleron un pouco de sorpresa, pero non os colleron de sorpresa. Hombre, non teño ni idea, Luis. Eu, as fotos que vi, porque eu non estaba ali. Digo que se Eu non estaba ali. Vamos a ver, non estou criticando a actuación policial, estou dicindo se había o número suficiente de efectivos, etc., estaban colocados, porque tiveron que responder dunha maneira, non sei, se foron pillados porque ese número de feridos, etc., non sei. Sí, o mellor quero decir, non agardaban tanta xente ou tanta agresividade. Que podía ocurrir o tipo de xente que había ali e que as cousas que podían ter. Pois posiblemente non. Pero o Sindicato Unificado de Policía no comunicado non estaba quixerse todo o tema do... O que se quixaba é das declaracións, sobre todo as primeiras declaracións do alcalde de Santiago queixándose da actuación policial. Quer dicir que eso tamén é un pouco por onde foi o comunicado da SUB. Sí, aí hai unha declaración do secretario local, do Sindicato de Policía, dicindo que non foi exagerada, pero claro, aí é moi difícil discernir quen empezou primeiro e se realmente iba preparada ou non a policía para afrontar o problema con que se iba a topar, non? O que sí está claro é que había algunha xente, eu non sei se minoría dentro dos que se manifestaron ou maioría, pero que iban co ánimo de armar grescas. Esa minoría ou maioría. Claro que...
No, a ver, eu supoño que a policía algo prevía, non? Porque eran forzas especiais para Claro, non de era a disturbios. Policía Nacional normal que patrulla e eso, senón que era pues, e despois, isto tamén é unha conclusión que saco eu, e o mellor estou opinando e aquí tiña só o que moderar. Eu creo que tamén cando chegaron sabían que non había ninguén dentro, entonces realmente pois era un traballo de protexer a uns operarios que tiñan, simplemente era protexer, cortar a calle, e despois, digamos que despois si foron, eu creo que despois foron un pouco atacados, o sea, non foron eles os primeiros, neste caso, non foron eles os primeiros en repeler algo, si, bueno, repeleron, pero antes foron, si, non expulsaron a ninguén de ningún sitio. Entonces, ao mellor tamén, se houvese sido así, que tuvesen que desaloxar, ao mellor houvesen traído tamén máis efectivos, non sei. E, bueno, o que en canto a eso do auto, digo, do Concello que anunciou que abrirá expediente sancionador, pero eu creo, hai uns días, non sei se a vos coincidiu, tamén vin ali que nas ventanas e nos balcós había grandes pancartas e no edificio e, bueno, eso tampouco está permitido no casco histórico, non? Non deberían de estar. Ainda que é unha cousa, digamos, que pode entenderse como temporal, pois non é o lóxico que se poñan sin permiso, porque, en fin, estamos, insisto, nun edificio que ten un nivel de protección bastante alto, e entón faise dunha maneira absolutamente irregular. Pero é porque se pode imitar. Se pode imitar, entón, o casco histórico que está tan bonito e tan protegido, pois pasa a ser unha especie de parque temático de pancartas. No, eu entendo perfectamente que se é necesario, hai que facerlo. Vamos a ver, pedirlle aos donos do edificio que co carácter urxente sustituan ese peche que foi posto, me imagino, de forma rápida e tal, que pode haber un expediente sancionador. O que si me sorprende moito é a dilixencia en sacar o expediente, porque aquí expedientes na zona, no casco histórico, deberían haber unos cuantos máis. Falamos de cartéis que non son regulares, falamos de un montón de cousas e aquí non se move un expediente. Cambio, aquí isto foi rapidísimo. Unha dilixencia que, dende logo, en outros temas, neste Concello, non se está a seguir esta rapidez, digamos. Eu entendo que sí, que evidentemente todos, hai unha normativa, ademais, concreta no casco histórico que hai que respetar, todos temos que respetarla. E, por lo tanto, é lóxico que se inste aos donos a sustituir ese peche. Eu penso que é exemplar que se faga o expediente sancionador e que hai que facer así sempre. Sí, pero en outros casos tamén, non? En outros casos tamén. En todos os casos. O primeiro incoar o cambio e despois, se non se... Evidentemente. Pois facer un expediente que sería sancionador. Primeiro pedir que se cambie o tal e se non se fai... Ten dúas fases, efectivamente. É que se debía, todas estas cousas de recurrir a expedientes e todo iso, deberíase actuar sempre de forma máis obxectiva. E aquí dá a impresión de que se son amigos os que están ali ou amigos de amigos, que se actúa de forma distinta a cando xa non son neutrales, senón que son enemigos políticos, por decirlo de alguna forma, non? E a mí é que me parece que fallan as administracións montós de veces, non? Non hai criterios. Si está aperta con si está unha atrapallada, non? Claro, se estamos a falar que dende a alcaldía se fala de que non había necesidade a este desaloxo, obviando por completo o tema judicial, non? Obviando no seu discurso, porque din que non houbo conflitos de convivencia pola súa actividade social e cultural. Esas son as declaracións do alcalde. Claro, se atopa con que de repente pechanse o local e que os botan fora, se enfada porque os botan fora, ao final é que está enfadado cos propios donos do edificio, que dicir, aí pode ir un pouco na liña do que dixan. Claro que hai un enfado, non? O enfado se desprende totalmente de todo o discurso que levan tanto o seu partido como o propio alcalde desde o minuto cero. É un discurso de protección hacia os ocupas, con desprecio absoluto hacia a propiedade do inmoble. Podese dicir eso, sí, tan radicalmente, sí, que o Concello ten un dos seus principios é proteger os ocupas. Hombre, non sei. A defensa da propiedade privada non pode amparar determinadas actuacións, como o tapiado das portas.
Unha cousa é o tapiado das portas con bloques, outra cousa é aceptar No, o tapiado, unha cosa é que o tapiado a resolución sexa- judicial. Unha cosa é No, que o alcalde tapiado aí non sexa ten- incorrecto. Pode non estar de acordo, pero non ten máis remedio que No, aceptar. e en todos estes actos dos ocupas ou Sí. outras cousas que están no límite da legalidade, cando non Sí. o traspasan, a mí me parece que non se pode analizar todo metendo nun paquete, porque Hai moitos partindo da base casos. de que os ocupas se sitúan sempre nunha ilegalidade, eso está claro. Pero a veces, cando é en función de unha persona que non ten vivenda e que É tal, diferente. aínda que non, eu non o comparto, pero entendo que se vaya por aí. En casos como este, pois xa me resulta moito máis difícil de comprender, porque é verdade que hai unha necesidade de realizar actos culturais, etc., pero, bueno, se pode recurrir a outros medios, o decía Maite antes, tal. E entonces, claro, son cousas moi distintas, non? Luís, Está claro. Agora, perdón, unha apreciación. Eu entendo que non é o mismo tapiar que pechar. Podes pechar con as portas, como Dios manda, un espacio, sin chegar ao tema de tapiar. Tapiar é moi drástico. Sí, pero- E sobre todo tapiar deste Sí. xeito. Deste No, deste xeito, sí, non está claro que o tapiado foi horroroso. Unha cousa que non Luís, ten unha cousa, senso ningún. nas declaracións que estiveron ponendo ao principio do programa, eu anotei que dixo Martiño Noriega, non estaba ocupado porque facían actividades culturais. Pois eu non estou de acordo con eso. Vale, pois é un pouco, non sei se isto é ou non defender os ocupas, non teño ni idea, pero se traduce un cierto aproximamento e, non sei, cariño hacia as persoas que Neste estaban... caso concreto, por lo menos. Neste caso concreto, eu estou falando deste caso concreto, non de Eso nos outros. pode levar incluso a unha disquisición sobre que son e que non son actividades culturais. Ui, eso porque dá dentro, pa moitos porque programas. dentro deso se pode meter calquer cousa, calquera Claro, cousa. claro. Bueno, pois tamén cambiamos de tema, aínda que, como decíamos, isto é do que se fala estes días. Pero outro tamén importante, que xa leva máis tempo, varias semanas ou meses, que é o tema da hora, e esta mesma mañá, pois, a mesa de contratación estudiou que facer, bueno, despois do auto do xuiz no que se lle adxudicaba outra vez a segunda que había quedado segunda finalista no concurso feito no ano 2011, creo que foi. E entonces, bueno, a cuestión é que non puideron tomar ninguna decisión a mesa de contratación, iban a estudiar o tema, porque o expediente está en Lugo, ten a xuiza Pilar de Lara, porque esa empresa que Doal pertenecía ao Grupo Vendes, pois tamén que estaba implicado pois, en asuntos tamén, bueno, que se están investigando por presunta corrupción. Entón, bueno, pois o tema volve a quedar un pouco morto e algo que xa tería que estar adxudicado hai moito tempo ou executada esta sentencia, pois aínda está pendiente, non? Maite, ti que tamén coñeces, como son temas municipais, che paso ti en primeiro lugar, despois. Despois xa paso. Vamos a ver, fai ano e medio xa da sentenza do xuzgado. Non se fai nada, no sentido de que non se executa o que di a sentenza, porque se di, non entendo ou non teño claro cal é a repercusión da sentenza, se teñe que pasar o segundo adxudicado ou tal, pero tampouco se fai a consulta ao xuiz, se para o tema. Está ano e medio continuamente renovando un contrato que non ten renovación xa, para que o servizo non pare, eso sí, pero de forma totalmente non habitual, vamos a decirlo así, non é ser que alguén me riñe, non habitual. E ao mesmo tempo se pone en marcha un servicio, o sea, un procedimento, un expediente de tratar de recuperar a xestión, porque non é remunicipalizar, sino recuperar a xestión, que agora mesmo está en manos dunha empresa, pasar a xestión directa, en un proceso totalmente rocambolesco, porque se coñece que hai esta sentenza en riba da mesa e que esta sentenza ten alguna implicación sobre o servizo. A empresa, ademais, presenta varios requerimientos ao propio Concello para que o Concello informe a empresa de como queda. Vale, hai unha sentenza e voltou ao xuzgado agora, no mes de febreiro, porque o Concello non contesta ningún requerimento da empresa. O sea, non entra no tema. E claro, agora, finalmente, cando o xuiz dice, non, a segunda empresa é a que tería que
que levar a cabo o servizo. Claro, durante este ano e medio. Lo que comentábamos, non sei se haberá algún tipo de solicitud de indemnización por parte da empresa, ou cambios de condicións do contrato, ou da situación. Sí que eso ao principio parecía que se descartaba, pero agora non. Parece que chegou unha adenda do propio xuzgado contencioso dicindo que, bueno, que eso non era descartable, que esa empresa ao mellor ten dereito a reclamar en caso de que agora non poida prestar o servicio porque cambiaron as condicións. Entón, estamos en unha doble cuestión. Temos a posibilidade de que hai que pagar unha indemnización e o feito de que tamén se vai retrasar bastante tempo, non? Porque se teñen que esperar a que chegue ese expediente de Lugo, estudialo e tal. Non, é que estamos en unha situación dun servicio que se está prestando de forma, xa digo, sin unha base xurídica. Porque un contrato que se está renovando coa primeira empresa adxudicada, que é a que di o xuiz que non debería haber sido adxudicataria. Por lo tanto, unha situación moi que, vale, ano e medio para non resolver este tema, a mí pareceme moito tempo. Sí, e ademais das cuestións que son complicadas, porque é máis de xuristas que de outra cosa, o tema de que, bueno, que era, digamos, un pouco o tema estrella que ahora presentaba o goberno de municipalizar servicios ou de exercelos directamente, non? Agora que estamos na mitad da legislatura, no Ecuador do mandato, e parece que tampouco vai adiante. O sea, digamos que temos un medio mandato, un Ecuador legislatura un pouco complicado con estas dúas cuestións, non, Luis? Bueno, a verdade é que no caso este de ahora chama a atención que se convocase, se celebrase ou se intentase celebrar esta mesa sin estar o expediente, pero non se sabía xa que non estaba o expediente. E logo temos sempre un asunto recurrente que é o burato negro de Lugo. Que entón ali chegan as cousas a Lugo, entran dentro dese burato negro, salen, non se sabe se salen, nin sobre todo cando. Logo temos un problema da aclaración de sentenza que, según dicen Maite, non se pidiu. E tamén a situación da empresa, porque a empresa está en unha situación totalmente normal, non sabe se vai poder, se non vai poder. E o máis importante de todo é o servizo. O servizo, porque o servicio do guindastre, do guincho, da grúa, por mal que nos caia moitas veces, é un servizo necesario. Entón, agora mesmo estamos nunha situación pois un tanto incerta, non? Dunha incerteza. Con respecto á pregunta máis xeral da recuperación dos servicios, é un tema de elección moitas veces ideolóxica, de se realmente os servicios se prestan directamente ou non se prestan directamente. Hai un gran debate administrativista sobre eso, un debate económico sobre eso, moitas veces depende dos casos, hai casos onde unhas cousas funcionan, outros mesmo tipo de prestación de servicios non funcionan, por lo tanto, dogma sobre eso eu non teño ningún. Xan María? Sí. Eu me inclino moito en estes casos pola municipalización, aínda que recoñezo, como decía ahora Caramés, que non sempre é así, e en todo caso ten que estar sustentado sobre análisis obxectivos, non? Pero, aparte deso, a mí me parece que un erro, non sei se cabe máis aquí ou no seguinte punto que imos falar, non? A mí me parece que no conflito que sempre hai entre abordar o importante e abordar o urxente, a veces se vai ao importante ou presuntamente importante e se queda sin atender o día a día, e en eso sí que parece que cae moitas veces en non manexar ben os tempos o actual goberno municipal. Teño esa impresión, non? Sin descartar que poden ser obxectivos moi loables, pero claro, se logo chocas coas dificultades concretas, era o que decíades fai un momento. A grúa ten que actuar todos os días, o guindastre, e iso non hai, porque presuntamente vamos a abordar de unha forma que se vai a resolver todo en un futuro X, no día a día hai que resolver as cuestións, claro. Eu penso que, en fin, son cuestións que derivan de que a xestión de un municipio derive en estar nos xuzgados. Si entramos en que as cousas van aos xuzgados, pois iso teñen outros tempos distintos aos cotidiás, que son os que nos movemos para este tipo de cuestións. Claro, o que resulta sorprendente desde o que nos conta Luís neste momento é que chega a unha mesa de contratación un tema que non está documentado. Isto, a verdade é que é difícil
difícil de comprender. Si vamos a este ritmo, o tema vai para longo. No, é que é unha cuestión co tema da municipalización ou da xestión, da adopción da xestión directa dos servizos municipais por parte dos concellos. O que comentábamos, que non todos os casos son iguais, ni todas as cidades son iguais, hai estudos nos casos a favor, outros en contra. O que sí hai que facer é un estudo previo a posta en marcha de cualquier tipo de procedimento deste tipo, porque o que queremos, nos que queremos, ter un mellor servizo, pero tamén a un custo económico que sexa soportable. Se non hai un estudio que di que vai a mellorar o servizo porque hai unha recuperación da xestión do servizo por parte do Concello, eu prefiero que non se faga directamente. Quer dicir, por lo tanto, ten que haber un estudo e os informes tamén dos técnicos do Concello, que para iso están, para iso hai unha intervención, para iso hai un secretario. Neste caso, o inicio deste procedimento se fai sin esos informes técnicos. Si, hai un informe do asesor xurídico, que é unha persoa que está contratada por a alcaldía, que dicir que non son os técnicos, os funcionarios do Concello. Esos son os papéis que se necesitan para cualquier tipo de procedimento deste tipo. De feito, é algo que todos os grupos de oposición o dixeron no pleno o día do debate deste procedimento. Que dicir que son moitas cousas, aparte do tema judicial. E o terceiro punto que xa o adiantaba un pouquiño así sobre Santiago, que adiantaba Xan María, que vos quería pedir así brevemente, porque xa levamos máis de medio programa, facer unha valoración destos 2 anos de mandato de Compostela Aberta e un pouco que habería que facer para os 2 que quedan, non? Luís, a ver, tú como viches estos 2 anos? Eu creo que, en primeiro lugar, con sempre hai que supoñer que se ten boa vontade e, por tanto, se quere facer o mellor para a cidade, non? Eu creo que hai como 2 planos. Por un lado, o plano estritamente municipal, onde eu acreditaría que os asuntos non estaban suficientemente estudados. É dicir, que tuveron que improvisar un pouco sobre a marcha, non? Que seguramente isto están arranxando, pero isto se notou. E logo, que probablemente, como están dentro dunha corriente de mudanza que está pasando en todo o Estado, ligados a movimentos políticos novos no país, pois tamén estaban atentos a esa outra dinámica, que é unha dinámica supralocal, máis alá do municipal. Entón é posible que nesa perspectiva perderan un pouco de intensidade das políticas locais. É o diagnóstico que eu fago. Xan María, non sei se ti coincides ou... Sí, coincido bastante co que dixo Luís, non? E a mí como me gusta tamén ser aberto, e van 2 anos que é bastante, pero aínda non é todo, non? A mí me gustaría que, en todo caso, pois que o goberno municipal que tomara nota desta cuestión e que se centrara máis no que é o seu cometido, que é gobernar a nivel municipal, independientemente de que, bueno, a mí me parece moi ben, temos que estar todos preocupados, ojalá estuveran todos os ciudadanos, da política a nivel xeral e tal, pero eso, aparte do que deben facer como calquer ciudadano, pois deben preocuparse do que é a súa responsabilidade, e entón penso que ahora teñen a oportunidade de recentrarse e volcarse máis en aquelo que é factible realizar, non as calendas grecas, sino no inmediato. José Manuel. Bueno, eu recoñezo que a cuestión municipal é complexa. É moi complexa en un lugar como Santiago de Compostela, que é capital de Galicia. Aquí o peso da Xunta de Galicia é moi importante. Por outra banda, esta é unha cidade máis, é un lugar máis dentro dunha diputación. Xa van 2 poderes diferentes. Está o Estado, a través de situacións tales como poden ser o Consorcio da Cidade de Santiago. É dicir, alguén que dirixa este Concello ten que manexar moitas teclas. Ao mesmo tempo, Martiño seguramente que tuvo que aprender moito neste tempo porque viña de outra realidade política diferente. É un home inteligente e ao mellor aprendeu todo isto. Por outra parte, el ten un tipo de goberno minoritario. Eu creo que tanto o Bloque como o PSOE non o debeirán de deixar solo nunha situación como esta. Hubiera sido moito máis lóxico
un goberno, neste caso tripartito, das tres partes que en definitiva respaldan o alcalde de Santiago para en definitiva gobernar, porque evidentemente hai xente con experiencia tanto no mundo do Bloque como no mundo do PSOE que lle podían haber explicado moitas cousas a quenes estaban sendo os recén chegados ao mundo da xestión. Evidentemente necesitamos un plan de cidade. Eu sempre recordo neste sentido, son moi breve, o caso de Xerardo Estévez. Todos recordamos como empezou Xerardo Estévez, como persona que estaba no Concello de Santiago, na oposición, curiosamente, con alcalde estaba Souto Paz, en aquel momento se repartiron todas as responsabilidades do Concello e el se encargou dos temas dos parques e xardís. Ali empezou un pouco a súa carreira política que despois dentro do que foi facer, digamos que cidade, foi exemplar. Tamén hai que decir que tuvo como compañeiro de viaxe a Fraga Iribarne que fixeron un bo tándem para que esta cidade nun tempo concreto chegara aos niveis que chegaron. Para os tempos que veñen sería desexable que houbera estes entendementos entre Xunta, Goberno do Estado a través do Consorcio da Cidade e demais para que esta cidade teña un éxito, porque a clave non está no goberno, que tamén está na corporación municipal. Todos os que están na corporación municipal teñen un papel, ou deben de ter un papel, para que esta cidade sexa o mellor posible. Maite? Brevemente, eu penso que hai varias patas. Por unha banda, estou totalmente de acordo co que estábamos a comentar tanto Luís como Xan, co tema de estar mirando máis aló do que é o papel dunha corporación municipal. De feito, a maior parte das mocións que eles presentan que Compostela Aberta presenta no pleno están referidas a temas que non afectan directamente aos cidadáns de Compostela. Por lo tanto, aí hai algo que o tempo que adicas a preparar unha moción desas características non o estás adicando a traballar sobre o teu. Hai unha parte tamén de hai que diferenciar o que é a xestión diaria dos servizos que dependen do Concello. Falo de comedores escolares, falo de o tema este mesmo da sentenza da hora. Vale, eso hai que xestionarlo, é unha xestión ordinaria que teñen que facer. Hai funcionarios no Concello, hai técnicos preparados e que hai que estar aí con eles, claro. O que non é normal é que os contratos están sendo renovados todos de forma atípica, xa digo atípica, novamente, vale? De forma irregular. Porque non se están sacando os procedimentos de licitación no momento que deben ser atendidos. Eso é xestión ordinaria. E logo outra cousa que son os grandes proxectos de cidade. O que non pode fallar é fallar todo a la vez. O sea, por lo menos estou centrándome na xestión diaria. Non me dá tempo, estou aterrizando, vale? Non podo estar todavía con planes, pero es que ninguna das tres patas está... O sea, a primeira non é a competencia, é a que se adica máis. Se adica máis a estar, non sei, en unha manifestación cos desaloxados tamén na Sala Iago, non? En lugar de estar vendo con canto tempo teño que preparar un expediente para chegar a tempo cando empece os colexios e os nenos teñan que comer nos comedores. Non? En a terceira parte, o tema dos grandes proxectos, está o tema de intermodal, que penso que a negociación foi moi mala, as condicións que aceptaron na asignatura é mala, a depuradora aínda está sen resolver, tamén é certo que faltan presupostos xerais do Estado, que faltaban unha serie de cuestións, pero hai que traballarlo, hai que de goberno teñen que loitar por esos temas. Unha cousa respecto á depuradora. Esta é a depuradora de sempre? A de sempre, sí. Pero se pasaron varios gobernos, a depuradora sigue igual. Sí, pero moitos problemas, pero eu dicir que non tengas que seguir trabajando. Pero non está a depuradora. No, pero quere dicir que tampouco debe ser responsabilidade solo deste. No. Eu non digo eso, a depuradora tentela, e podemos falar un día entero da depuradora. Non sei que pasa con esa depuradora. Cambio de localización, outra vez tiveron que volver a pedir permisos. Problemas xudiciais polo medio. Falabais antes de que sempre retrasan as cousas. É un tema complicado. Eu non digo que a culpa que non... Non, digo que seguen sendo os grandes... O sea, hai grandes proxectos que hai que traballar, que continuar en eles, simplemente. Non estou votando por ninguna culpa este goberno, evidentemente. Eu cando escoito depuradora sempre pregunto, para ver se é a mesma. O que sí que tienen parado son cuestións como el que se anunciaron o Plan Estratégico de Turismo, o Plan Especial de Casco Histórico, e mismamente o regulamento do Pleno. E, por certo, o tema da corporación, que é toda a corporación. As cuestións de goberno que van ao Pleno son moi poucas. Es máis,
no Concello se pode aprobar unha resolución para que o Goberno acometa unha determinada actuación, e como eles din, non é competencia do Pleno, afago si quero, e se non, non afago. A maior parte das actuacións se aproban por Consello... Pero ese é un problema da lei. Bueno, vale. Fixeras a lei, pero quer dicir que a actuación dos distintos grupos... Porque fan os concellos moi presidencialistas. O que quero decir, Luis, que a capacidade de actuación dos grupos municipais, quitando o grupo de goberno, é moi limitada. Por lo tanto, o Pleno ten as competencias que ten. E, por lo tanto, a responsabilidade é do goberno, de que se fagan ou non se fagan as cousas, que se fagan ben ou que se fagan mal, non dos grupos da oposición. E con respecto ao futuro, creo que hai moitas cousas, non? Hai que buscar proxectos novos, están vivendo os proxectos que se había en marcha, o tema da mellora de vías, había que facer unha programación plurianual, hai moitas cousas que eras que traballar. Estes... Bueno, vamos a... terminamos o capítulo de Santiago, que hoxe foi máis largo do normal, pero eso me alegra, porque, bueno, é o que interesa, sobre todo, aos nosos telespectadores. Vamos a falar un pouquiño de Galicia rapidamente, e o que máis, digamos, destacou nos pasados días foi a situación que está o PSOE galego, que é consecuencia do PSOE, como saben, do PSOE das primarias, das que ganou Pedro Sánchez, que pensaban que non, e que en Galicia, ademais, conseguiu moita diferencia de votos, e prodúcese un enfrentamento curioso, sobre todo na zona de Vigo. Eu titulaba Caballero contra Caballero, que, bueno, algúns din tío contra sobrinho, pero non ten que ver nada a política coas relacións familiares, non? Como ves, Xan María, a situación do PSOE galego? Pois a vexo máis complicada incluso do que podemos considerar a situación do PSOE a nivel estatal, porque ten elementos propios, non? E a mí me parece que decías o de caballero contra caballero. Efectivamente, aí me parece que imos ir a un choque de trens tamén en isto, non? E como non se corrixa eso, eu non sei, polo menos en Pedro Sánchez se ve unha certa actitude de que hai que tratar de integrar aos que estiveron en contra, non? Pero eso en Galicia, e sobre todo en determinadas zonas, non se ve. Tamén é verdad, non só é culpa dos que teñen que integrar, non? Sino tamén dos que teñen que ser integrados, porque claro, como resulta que é moi bon en determinados ámbitos, pois xa se cree que despois no resto tamén vai a ser o rei do mambo, e non é así, non? E como non entendan que teñen que tratar de que as primarias foron as primarias e que agora hai un secretario xeral que é Pedro Sánchez e que eso se ten que ir traducindo despois en todos os lugares, dándolle a cada un pois a presencia que debe ter, pero polo que se veu aquí non se está facendo así. Hai o de Pontevedra, pero bueno, en Lugo, en Ourense tamén houbo problemas en relación con todo isto, non? E dá a impresión de que polo menos de entrada non se está manexando ben cara a ir a unha solución. Donde menos problemas parece que houve na provincia, digamos, da Coruña, non? Entonces non sei se... Sí, que en outros momentos era onde había máis problemas e en cambio agora dá a impresión de que non. Integrarse, e non sei se isto pode favorecer non é compostelano, pero como se fora Lei Ceaga. En primeiro lugar, suscribí a análise que fai Xan Mari, e me parece que, ao meu ver, moi correcto. En segundo lugar, polo que ti dices, Luís, eu vin estes días un recado que lle mandou Leiceaga a Pilar Cancela, dicíndolle que no Parlamento ven en el frente, que tranquila, que ali se facen as cousas. Bueno, isto quere dicer que as augas están revoltas e que, polo tanto, falta moito todavía para serenarse, non? O que me chamou a atención desde o punto de vista positivo foi o tema da comisión esta, a atitude do socialista respecto á comisión do tren, que parece que... Do Albiat, queres decir? Sí, mesmo, sí, claro, temos tantos trens, pero respecto ao que di José Blanco, que estaba disposto a participar. Bueno, isto é irse a outra cousa. Pero todo está unido. Todo está unido, pero vamos, eu creo que aquí as cousas están de mal, igual que no sitio que peor estén no Estado.
o resto. Sí, porque decía o Xan que tamén hai que deixarse integrar e Susana Díaz ou non se deixa integrar ou se va para su feudo, para Andalucía e ali a resistir, non? Non sei se Caballero aquí parece que non quere Maite esa mesma actitud, non ten esa mesma... Abel Caballero, me refiro. Sí. E agora hai que Agora hai que numerar os votos. Entonces, haberá que esperar que pasa no congreso que teñen. Congreso galego, claro. No galego e no de Madrid, no sí. estatal. Aí verán si hai aplacamento despois das primarias ou non. Dende logo, non sei, non só falar da organización dos partidos, pero sí que necesitamos ter un partido socialista que sea forte, por lo tanto teñen o desexable que arranse os seus problemas internos na forma que les estiven oportuno, pero que os arranse. Porque senón a alternativa se estamos vendo o que, non? Tal como denominas ti, caballero contra caballero, é bastante indicativo, é un problema familiar, é un problema da familia socialista, non? É un problema da familia socialista a todos os niveis, a nivel de Europa, a nivel de España, a nivel de Galicia e a nivel de Santiago de Compostela. Podemos poñelo en todos os casos, non? Tamén, se o levamos ao mundo familiar, é un problema xeneracional. Son dous conceptos distintos de tempos diferentes, non? Unha persona como Abel que ten un longo recorrido político e que ten unha gran idea de si mesmo, e despois está, por outra parte, o seu sobrinho, que é unha persona inquieta, que está neste momento casi iniciando con todo a utopía que ten un principio, non? Eu penso que o tema vai estar efectivamente no Congreso Estatal, cando se faga o Congreso do Estado, aí veremos todos unha cousa que é puramente obxectiva, e é se o que dixo Pedro Sánchez vai a ir ao 100% ou non vai. Se vai ao 100%, evidentemente o Partido Socialista vai a ter un problema, porque vai a deixar de ser o Partido Socialista que era, o Partido Socialista histórico. Desexemos que haya den contén e que todas as opinións sensatas do Partido Socialista podan entrar xuntas e que teñamos ese partido que necesitamos en Galicia, en Santiago e tamén en toda España. Sí, determinadas actividades como son a parlamentaria, pero bueno, en outras ninguén chega sabido aí, e a mí me parece que aí, se se intenta barrer e derribar todo o que se está facendo hasta agora, a mí me parece que renunciar á experiencia sempre é malo. O mesmo que instalarse na experiencia e non abrirse ao novo tamén é malo. Teñen que conxugar. Teñen que facerse as cousas con moito máis tino do que parece que se tenta de facer, a ver se de todas formas hai algo de sentido común. Hai unha referencia histórica que, como todas as referencias históricas, en fin, eu estou aquí ao lado dun historiador e, polo tanto, é un pouco osado falar, non? Pero, de logo, non falo as cátedras, nin desto, nin de ninguna cousa. Pero na historia temos Largo Caballero, por exemplo, non? Claro que mudaron... Outro caballero. Claro, outro. Nunca era unha contra. Pero, claro que as circunstancias mudaron, a sociedade mudou, etc. Pero o erro de Largo Caballero non hai que esquecelo. Pedro Sánchez parece que xa dá algunha sinal de que está moderando eso que levou a tantas bases a votalo. Por tanto, hai un problema aí. Sí, creo interpretar que Luís se refería ao asunto de Cataluña. Entre outras cosas. Un deles que manifestou apoio a Rajoy. É unha pena que, por falta de tempo, non poidamos abordalo, porque estaba aquí no guión, igual que estaba dos orzamentos do Estado que se aprobaron onte, bueno, inicialmente, ainda queda pasar polo Senado, e tamén quedaba o tema do fiscal xeral, do fiscal anticorrupción, que dimitiu esta mañá, pero non nos dá tempo, acabáusenos e dedicábamos a Santiago, que é a nosa prioridade, e eu agradezco os 4 que estuvesen aquí con nos, a Xan María, a Maite, a José Manuel, que hoxe se estrena, e esperemos que, se lle gustou a experiencia, que continúe, e a Luís Caramés, que tamén xa é vello coñecido desta casa. Coñecido e vello, sí. Non me cambia, o orden dos factores altera un pouco, pero é que non se pode cambiar. E a todos vostedes por continuar un día máis connosco.